Todo listo en Ribeira para dar o pistoletazo de saída ás festas grandes do verán. Mañá ás 9:30 darán comezo oficialmente os festexos coa lectura do pregón dende a Casa Consistorial por parte da reitora da Universidade de Santiago de Compostela, Rosa Crujeiras. Dende o Concello animan aos veciños e visitantes a sumarse ás celebracións e gozar dun amplo programa con orquestras de primeiro nivel, grupos de referencia a nivel galego e nacional e actividades para todos os públicos. Temos un inicio de festas pois xa coa nosa flamante reitora dando o pregón, o cal nos enche de orgullo, creo que vai a ser pois unha aposta forte, ela está moi ilusionada, eu tamén, creo que vai a ser un bo arranque de festas, ademais logo xa empezaremos pois con esa orquesta top one, non? Como é a Panorama, e a partir de aí pois vamos a contar, como ben decides, con un gran elenco de orquestas e tamén pois desos grupos musicais de primeiro nivel, como pode ser Café Quijano ou como poden ser as galegas Fillas de Casandra. Ademais de convidar a cidadanía a gozar dos festexos, dentro do Concello apelan tamén á paciencia da veciñanza polas molestias que poidan ocasionar. Van a ser uns días moi bonitos de disfrute. Tamén lle pido á veciñanza, como non, pois un pouco de paciencia, porque tamén o exceso, non, o aumento de población nestas datas pois tamén fai que haxa pois menos aparcamento ou menos espacio e polo tanto pois que moitas veces teñamos que ir un pouquiño máis lonxe para poder aparcar. Sacando eso, creo que son unhas datas nas que temos que contar xa con esa excepcionalidade e a partir de aí pois disfrutar, pasalo ben.